Feijóo, representante do Bloque Nacionalista Galego, que ideas forza quere trasladar a política municipal do Concello? As ideas, ainda que se parecen bastante evidentemente ás da Riada, porque tamén pretendemos que haya unha maior transparencia no Concello, quero decir, todo o que o Concello fai para os veciños, por tanto, os veciños deben coñecer. E nos, se chegamos ao Concello, imos mostrar. Vou mostrar a través da web do Concello ou incluso levando os proxectos aos povos e aos núcleos rurais. É dicir, nós tamén aseguramos esa transparencia no Concello, pero logo non nos quedamos en cuestións así de si collo o saco de aquí poño a porque no fondo, cando un goberna o pouco, o que acabe morrendo máis tarde, pero morre igual. O sea, se ti non comes unha barra porque tes media, comes un cuarto, morres os dos días. Nosotros o que queremos son concellos para vivir e traballar. Queremos fixar población, queremos que a xente non teña que irse do barco e queremos que o que hai que facer aquí, queremos que o que hai que facer aquí é xenerar economía e xenerar ilusión. Por tanto, nós temos como idea forza concellos para vivir e traballar, o desenrolo do rural e desde logo un comportamento transparente e ético. Simplemente eso, eu creo que o resto xeramos nosos compañeiros, incluído todas as auditorías do mundo. Pois moitas gracias.